Hola, que tal? Moi boas noites, como estades? Estades todos preparados xa para a Lusofesta, non vos diredes claro, pero é que este non é Esther Estévez. Explícovos. Estamos tendo un pequeno percance técnico, iso non nos impide saudar, por exemplo, a Rodrigo Paganelli. Que tal? Yeah! Esther, estás tão diferente, Esther. Mira como cambiei, oiches? Epá, isso é da emoção, eu percebo. Imos facer que entre na sala tamén Manu Maía, boas noites, que tal? Mano! Olá, boa tamén noite. Ricardo Saavedra, que tal? Olá, Olá, Ricardo. que tal? Chama-se Madalena Aragão, podemos lhe dar entrada para a ver. Olha, que linda! Hola. Problema técnico, pero sí que lle vou dar paso a ver que tal a vemos. Mirade que cara ten a público. Hola. Que pasa? Nos hackearon a TVG. Levo media hora co ganas de queimar o chiringo de verdad, eh. Mira, e como aínda non empezou a retransmisión, voulles deixar que mo arreglen. Vos Vale. traballai. Vou apañar. Mirai, onte no encontro de finalistas dos Mestre Mateo deron xa dígocho eu, premio de leite á promoción da lingua. E aquí está. Olé. Guau! É a vaquiña! Mira, Esther, pero a ver, ti que estiveches aí na festa dos finalistas dos Mestre Mateo, terás cousas que contar, non? Sí, estuvo ben a festa. A ver, que marcharon, vou a poñer outra vez aí. Pero marcharon co tema solucionado. Que pasou? Ah! Caiu a vaca. Ala foi. Tiraches ca vaca? No, acabo de romper un premio. Rompeche o premio? Ah! Não! É que non me pode estar pasando peores cousas hoxe. Ai, la madre que me parió. Mostra, mostra, mostra o prémio partido. No, que si non non me volven dar ningún máis. No, non me enseño nada. Arránxase co lotite ou que? Sí, despegouse. Ah, é o típico eso non é nada. Eso non é nada. Ai, Dios mío, por favor, que... Pero esto que pasa? Estamos Que está embrigados ou que pasando? sucede? Eu creo que nos botaron aí unha maldición ou algo. Verdade que todo está saindo como Como o festival empezaba ás 10. Aí, aí. Toma, está empezando. Vamos ficar a conhecer as primeiras 10 canções das 20 que este ano estão a concurso. É, palomitas. Flocos de millo. Tu tens que mostrar o prémio. Quem ficar até ao fim. Ai, sim, um bocado de pipoca. Quem ficar até ao fim do programa de hoje vai ver o prémio partido. Non a rompas, non a rompas. Aí. Tá. Esta é a típica para poñer cos chisqueiros aí nos concertos. Non falemos de... O sea, co chisqueiros non é para facer así. Última hora que en Francia gañou o dúo Alban e Agnès, a opción de máis propia e máis de raíz que había na preselección francesa, cantan en bretón e mesturan, ao igual que Tanxugueiras, a electrónica ca música tradicional propia da Bretaña francesa. Ui, ui. Por lo Vale, tanto, pois temos xa Ui, esa ui, música ui, propia ui, de raíz en Francia que o xurado e o público votou nela de maneira unánime neste caso. Pois ojalá queden genial. Ojalá. Ala. Primeiros beiços. Bueno, isto é portugués, portugués, eh? Molhar pão velho na caldeirada. É tudo português aqui, é incrível. Hubo aí un final aí. Podemos pechar o chiringo que xa está a gañadora. Xa está, gañadora. este é o gañador. É a gañadora para vos. A min é a que máis me gustou, a que máis me sorprendeu. Eu creo que ten todos os elementos para que se che quede. Gostei muito, é muito portuguesa, acho que representa super bem o nosso país. Eu gostei, é giro, eu gosto da batida. Pechamos o chiringo porque gaña esta Sí, e marchamos. gaña esta, sí. Eurovisão é a canção número. Respira. Ai, que me dá algo. Respira, temos tempo. É a canção número. Canção número 8! Oh! O quê? Emoção Como se diz em Portugal, foda-se. Eh, vou apagar xa, isto non me interesa nada o que poidan dicir xa. Hoje vou beber um gin. A vaquiña está ben, vale. Ah, graças a Deus. A vaquiña está ben. Pero o premio, pois, Sí. claro. Oh. E eu podo quedar cunha parte e tú con outra, Carlos. Podes peitear con el tamén, eu que sei. Como me vexan os da academia facendo isto. Sí, eu creo que che chamado a retirar o premio directamente.